E sobre todo moito mexillón na festa do mexillón da Illa de Arousa. O que máis hai é variedade de mexillón, preparan distintos platos, a salsa, mexillón tigre, mexillón ao vapor, mexillón con pasta. E despois, bueno, tamén temos outros complementos como son as croquetas, a paella. Un bo arranque da celebración gastronómica que comezou hoxe durará ata o domingo, a coincidencia con outras celebracións importantes da Bisbarra como Albariño ou a Festa Vikinga non preocupan a organización deste evento que este ano recae sobre o Céltiga Club de Fútbol. Non levámonos ben co Albariño máis cos vikingos porque aquí os domingos moitísima xente que está ali porque evidentemente ali non dan para comer a todo o mundo, pois están aquí. E, bueno, nos convidámoslos a todos, como sempre, aquí na Arousa, ao lado do mar. Veciños e forasteiros achegáronse ata o Paseo de Oxufre, no centro do municipio, para degustar a extensa carta de produtos dispoñibles para comer. Pues mejillón, sardinas... del Padrón y empanada. Lo que hemos llegado, hemos visto solamente, básicamente, el puerto y la feria que se está haciendo aquí hoy. Pues pedimos paella, mejillones al vapor y una botellita de vino. Uns 2.500 kilos de mexillón pasarán por potas como a estas que lles estamos a amosar ao longo de toda a fin de semana. Así que xa saben, se non teñen que facer esta fin de semana, a illa ofrecelles unhas paraxes das máis espectaculares que poidan atopar na Arousa, moi bo ambiente e, sobre todo, unha excelente gastronomía a precios populares.